No mundo hai 62 millóns de nenas sen escolarizar e outros 30 millóns en risco de sufrir mutilación xenital na vindeira década. Cada 7 segundos, unha nena menor de 15 anos se obrigada a casar nalgún lugar do planeta. Son só algúns datos da realidade a que se teñen que enfrontar moitas nenas do mundo só polo feito de teren nacido nenas. Para denunciar as duras desigualdades que sofren e reivindicar os seus dereitos, cada 11 de outubro celébrase o Día Internacional da Nena, unha conmemoración a que se suman tamén moitos concellos. E o caso de Cambados, o vindeiro xoves, os nenos do colexio de San Tomé lerán un manifesto e farán unha solta de globos na praza do concello. O Día da Nena celébrase aquí en Cambados, estámolo conmemorando desde hai varios anos para denunciar e para dar a ver e dar visibilidade a moitas nenas que no mundo solo polo feito de ser nenas se ven humilladas, vexadas e incluso maltratadas. O certo é que a nosa contorna tampouco é allea a este tipo de discriminacións. Na nosa sociedade aínda perviven a día de hoxe moitos estereotipos de xénero pendentes de erradicar. Sí que hai moitas nenas que xa desde o momento no que nacen na nosa sociedade son marcadas e levan en unha educación completamente diferente ao dos seus irmáns varóns, todo elo fan que lle haya que dar este tipo de visibilidade con este tipo de actos, non? O obxectivo é que no futuro este Día da Nena non se teña que seguir celebrando. Iso significaría que nenos e nenas conviven en igualdade nunha sociedade xusta. Ata que iso se consiga, a conmemoración desta data é unha aportación moi importante na loita pola igualdade. Creo que o Día da Nena ten que facerse ata que as nenas se den conta de que por ser nenas e por ser nenos non tens que ter discriminación. Nin ten que dicirche a alguén non podes ir ás carreiras de coches, non podes ser bombeiro porque bombeiros son os homes, e estas cousas que están ocorrendo todavía aquí na comarca do Salnés. A lectura do manifesto e a solta de globos terá lugar este xoves ás 11 da mañá de xeito simultáneo nos concellos de Cambados, Vilanova, Meis e Ribadumia. Ademais, ese mesmo día pola noite, as fachadas dos consistorios deses 4 municipios tinguiránse de rosa para conmemorar esta data.